Comezamos o repaso por esta terceira división con ese Compostela 4, Arenteiro 0. Outro equipo que tamén parece que vai collendo o ritmo nos partidos que xoga na casa. Viña de gañar de 5-0 Negreira, agora 4-0 Arenteiro. O Compostela postulándose para ser o campeón. Ainda non rematou a primeira volta e xa leva 42 goles a favor. Eso é o máis destacable, non? Que ten unha facilidade grande para facer gol. Alex Ares, que pasou polo enxogo, bendecido. Marca goles, xa o sabes, Antón. Os penaltis tira os ti. Eu creo que antes non os tiraba Alex no Compostela. Bueno, este centro do propio Alex Ares brutal, é increíble. É brutal este centro. De exterior... Outro día destacaban un pase semellante de Gareth Bale. Bale, sí, sí. Pois que saquen este de Alex Ares. O 2-0, por certo, marcado por Primo. O 3-0, penalti. Agora o encargado de facer o lanzamento foi Robert. O penalti non admite discusión. Aí está Robert facendo 3-0 e o 4-0 definitivo anotado por Alex V. O Compostela, pois... moitos goles e tamén cunha puntuación moi importante. Tienes hasta nos 30... Agora mesmo está en 39 puntos. 39 puntos, claro, que facendo unha primeira volta de 39 é prácticamente imposible non estar en playoff de ascenso.